No apartado deportivo, contarlles que este domingo volta ao baloncesto multiusos de Sar, onde se estreou o Obradoiro con vitoria na primeira xornada da Liga Endesa. Os de Moncho Fernández queren repetir porque veñen de perder na pista do Gran Canaria. En fronte terán o Guipúzcoa Basket, que busca o seu primeiro triunfo da temporada. Moncho Fernández mostrouse con moita confianza no seu equipo esta mañá na súa comparecencia ante os medios. O Obradoiro vén de perder na segunda xornada de Liga co Herbalife Gran Canaria, pero o técnico quédase co positivo. Parecía que nos iban a pasar por encima y tenemos la capacidad de reacción, ¿no? Del tercer cuarto, de salir, de ponernos, si hay un momento que estamos a 8, que hay un triple de Alberto que se va dentro, pues ¿qué hubiera pasado? Pues sabe Dios, pues a lo mejor no hubiera pasado nada y hubiéramos perdido más, yo qué sé. Pero sí me quedo con que el equipo tuvo coraje y capacidad de reaccionar y no dejarse ir, porque eso para nosotros es realmente importante, ¿no? Y bueno, buscando las notas positivas que también las tiene. Isto acaba de empezar, di o técnico, e o equipo ten que ir medrando. Este domingo ten unha nova oportunidade de xogar arroupado pola súa afección no multiusos de Sar, onde xa debutou con vitoria. Medrando, non? E evolucionando, que como non podía ser de outra forma, non? Os rapaces falan que teñen ganas de que chegue o domingo, de que chegue de novo o xogar en casa, non? Que para nós sempre ter o apoio da xente e sentir o seu calor é moi importante, non? Pois espero que estemos ben, que sexamos capaces de estar a un bo nivel defensivo todo o partido, que ofensivamente sigamos medrando, buscando as mellores opcións, bueno, pois o que se espera a estas alturas, non? Porque ao final non deixan de pasar 2 semanas. O que pasa é que cando nos metemos na voráxene da competición xa parece que, uf. Quen non coñece a vitoria nesta temporada é o rival. O Guipúzcoa Basket afronta esta terceira xornada na busca dun triunfo, despois de perder con Estudiantes e Real Madrid. Se está hablando mucho de David y él es un jugador importantísimo para Guipúzcoa, la piedra angular seguramente, pero bueno, hay que ver los números que está haciendo Taquan Dean o los números que está haciendo Dani Díez, ¿no? Que están ahí promediando casi 15 puntos y 20 y pico de valoración. Un equipo que juega con 7, 8 jugadores y todos están rindiendo a muy buen nivel, ¿no? Aunque lleve dos derrotas, tenéis que ver cómo se han producido, ¿no? Las dos al final. El otro día con el Madrid aguantan un buen rato, incluso cuando Madrid se va son capaces de volver en el último cuarto. Rafa Luz xa adestra con normalidade, mentres que Haris Giannopoulos segue con complicacións. Pola súa parte, a SD Compostela disputa o domingo en San Lázaro a novena xornada na segunda B. Os branquiazuis reciben o Lealtad, un equipo asturiano que se enfronta por primeira vez á SD. O técnico, como é costume, non quixo analizar profundamente o rival, prefire falar dos seus, di Iñaki Alonso, que hai que levar a estabilidade e a regularidade aos partidos da casa. O Lealtad, equipo da localidade asturiana de Villaviciosa, conseguiu militar esta temporada na Segunda División B despois do seu paso pola categoría na campaña 98-99. Están postos de descenso e así o define Iñaki Alonso. Es un equipo que yo le vi en Coruxo en directo, que fue aquel partido en el que incluso pues con dos menos el Coruxo es capaz de llevarse el partido cuando estaba muy cerca. Yo creo que incluso de perderlo, porque tuvo un penalti el Lealtad, lo falló. Entonces, decir de ellos que sobre todo arriba tienen calidad y pouco máis. Aínda así, o adestrador branquiazul non é moi partidario de falar dos rivais. Iñaki Alonso prefire centrarse no seu equipo. Neste sentido, agarda seguir na casa coa liña desenvolvida nos partidos de fóra. Dependemos de cómo hagamos nosotros las cosas. Nosotros sabemos, yo creo que perfectamente cómo queremos jugar. Ahora ese guión pasa por desarrollarlo en casa, teniendo en cuenta además que a nuestra afición, yo creo que al equipo le reconoce el trabajo de fuera de casa, cómo compite, ha sido capaz de ganar dos partidos, de sacar 7 puntos, pero tanto la afición como el equipo sobre todo sabemos que estamos en deuda con nuestra afición en casa. É que o técnico cre que o seu plantel xa está a atopar a súa identidade e só necesita ser un pouco máis regular. Iso sí, hai que sumar puntos. Necesitamos llegar a esa línea regular de estabilidad en el juego para que cuando haces bien las cosas salen, cuando no haces bien las cosas, el equipo lo siente, se junta. Eso es lo que necesitamos. Pero da muestras el equipo, excepto, joder, es que esos 20 minutos famosos del Celta nos hicieron daño. Pero A mí ya me da muestras más, de manera más regular, que el equipo está cada vez mejor. A mí lo de las jornadas es un chiste, ¿vale? Es un chiste real, pero aquí se trata de ganar, de sumar puntos. O sea, no, eso es así. O sea, nosotros si hubiéramos tenido solo los puntitos, esos 3 puntitos de casa, ¿vale? Empates, no pierdes, pues estás en un escenario bonito. Iñaki Alonso conta coa baixa de Fondevila sancionado, mentres que evolucionan ben das súas diferentes molestias Marcos Rodríguez, Jordan e Portela, polo que probablemente poderá contar con eles.